Eduardo Montero Rodríguez facendo filloas. Necesitamos 300 gramos de fariña. Tamén necesitamos 500 ml de leite enteira. De seguido 100 ml de auga. Para poder seguir necesitamos 5 ovos medianos, un chisquiño de sal e aceite. O uso dunha tixola e unha cunca tamén é necesario. Comezamos a botar todos os ingredientes na cunca, comezando pola fariña. Non botes todo cara fora como fixen eu. Botamos os 5 ovos. Botamos todo o leite. E tamén botamos a auga. Para rematar, a pizca de sal. E mesturamos ben todo. Ao rematar o reposto vamos a botar unha gotiña de aceite e vamos a espartila moi ben. Despois botamos a masa e quitamos todo o que este pegado aos bordes debido a que se pode queimar. Esperamos a que se quente ben por debaixo e cando este oscuriña significa que lle podemos dar a volta. Cando lle demos a volta esperamos a que se quente por debaixo e xa estaría lista para servir. Eu acompañino con zumo de laranxa, pero tú podes acompañalo co que queiras. Por dentro un recheo de nocilla e xa estaría listo.